O berro de Si a ría non a mina, centos de persoas clamaron en Noia contra a autorización de vertidos da mina de San Fins. Mariscadores, pero tamén veciños, comerciantes e hostaleiros que pecharon os seus negocios para secundar a protesta en contra dunha decisión que, din, pon en risco a principal actividade económica da vila, da que dependen directa e indirectamente miles de postos de traballo en toda a comarca. A miña familia vive toda desto. Como a min, máis de 2.000 personas que dependemos directamente desto. E que teñamos unha actividade totalmente sustentable, totalmente ecológica, que hai que potenciar, que potencien dunha vez a nosa ría, que potencien a ría e non a mina. É que este pueblo é a empresa que hai aquí non hai outra cousa, aquí como cerro o marisqueo, aquí o comercio, non hai en que traballar. A bióloga da confraría noiesa expuxo os riscos que suporía o bombeo das augas das galerías subterráneas abandonadas e o seu posterior vertido ao río Pesqueira, favorecendo a acumulación de metais pesados no principal banco de berberecho de Galicia, que está ademais nun espazo natural protexido. Esta vertedura, ademais de incumprir a legislación vixente no que respecta os niveis admisibles de cadmio e zinc no río Pesqueira, tamén vai en contra do establecido na Lei de Augas de Galicia no que respecta ao obxectivo de calidade das augas das rías, porque o cadmio non deberá aumentar ao longo do tempo nos sedimentos e nos moluscos. Dende a confraría instan a Xunta a dar marcha atrás e revocar a autorización dos vertidos. De non ser así, recorrerán ao contencioso administrativo e seguirán adiante co calendario de movilizacións. A ver, se a administración non para, pois iremos a un contencioso administrativo para intentar paralizar isto, non? As movilizacións tamén que están programadas en San Caetano, no Son, en Muros, onde faga falta, ojalá que paren, non? Que a ningún nos gusta estas protestas, estas manifestacións. Nós somos mariñeiros, queremos traballar, pero está en riesgo a economía de todas as familias e da comarca, que se poñan no noso lugar, non? Os patróns maiores do resto da ría, así como o presidente da Federación Galega de Confrarías, amosaron tamén a súa total oposición á reapertura da mina. Ademais, a ampla representación do sector do mar na protesta deronse cita aos principais responsables políticos a nivel autonómico. Moitos rostros da política municipal, pero tamén autonómica, deixáronse ver na protesta deste sábado. Alcaldes de toda a comarca, concelleiros dos grupos de goberno e da oposición, amosaron a súa unión en rexeitamento da mina. O máximo responsable do PSDG, Valentín González Formoso, instou a Xunta a paralizar o proxecto ante o risco de contaminación da ría. Eu creo que non lle merece a pena a Galicia unha aposta por unha mina que leva pechada a tempo, unha mina que está acreditado que é un risco en potencia para a ría de Noia e, por lo tanto, xa só ese posible risco non lle debería de merecer a pena a un país que está tan vinculado laboralmente ao sector extractivo do mar, non? Por lo tanto, o que lle pedimos á Xunta de Galicia é que teña en conta isto e que esta locura, de alguma maneira, se pare, non? Que se teña en conta que está xerando unha inquedanza enorme no maior banco marisqueiro do mundo, onde viven miles de persoas directa e indirectamente da súa productividade, non merece a pena como país. Pola súa banda, a voceira nacionalista expresou a súa inquedanza non só polos vertidos contaminantes que se podan producir a raíz desta autorización, senón tamén pola existencia de balsas mineiras na mina que acumulan metais pesados que poderían liberarse dado as gretas e o mal estado que presentan. O que lle reclamamos á Xunta de Galiza é que retire de inmediato a autorización dese vertido de 4 millóns de metros cúbicos de augas contaminadas á ría de Muros, Noia, porque é unha bomba ambiental e é unha bomba económica que pon en risco o pan de 5.000 familias neste país. É unha irresponsabilidade e teñen que retiralo xa. E tamén lle reclamamos que actúe sobre as balsas mineiras que hai neste momento na mina, que sabemos que están cheas, que ademais están nun estado que é bastante lamentable e que teñen que actuar, porque si pasa algo nesas balsas é que eso significa, desde logo, unha catástrofe para toda a comarca da ría de Muros, Noia.